Aquí o día a día era levantarse temprano, ou madrugar máis ou menos, e salir ao mar, a faenar cas nasas, ou faenar co aparello. Eu normalmente anduve sempre con nasas do pulpo. Ese traballo podíamolo facer cerca de por aquí, de Faro de Cee. Entonces, o barquiño era pequeno tamén, barquiño de 8 metros, e era o que había. E, bueno, depois ese barco vendino, comprei un máis grande. Aquel grande xa non me fui tan ben, non pantocazo, rompiu e xa se colou. E despois fixo este que teño, que teño ahora, que é un pouco máis grande, 13 metros 70, 4,18 de eslora, e que tamén me fui estupendamente a base de traballar, e, bueno, pois pescamos ben. E despois, antes de facer este, xa entrei aquí de patrón maior. Era para abrir a Meixa, con endeño remolcado, e tiñamos problemas para abrir e tal. Bueno, fui donde me colleron, pois tens que meterte ti de patrón maior. Nos collemos 3 ayuntamientos, que é Fisterra, Corcubión, no, 4, Fisterra, Corcubión e Cee e Dumbría, porque o Ézaro pertenece a Dumbría como ayuntamientos. Entonces a cofradía colle 4 ayuntamientos, ou lindes da cofradía. E, bueno, empecé a aclarar de patrón maior, e, bueno, eu entro de patrón maior, pero cunha condición: 3 ou 4 ou 5 meses, meto tal, e despois vou metal, non? Bueno, pero as cousas foi unha cousa atrás de outra. O patrón maior, as decisións que ten que tomar sempre é ter as cousas claras e as mans moi limpias con respecto a todo, non? E despois de aí rodan solas. A min o que máis me aquelou sempre foi a legalidade ante os compañeiros, que sempre me respetaron, sempre me apoyaron, e así fui, non? E cando empezamos na cofradía, un lápice, non había máis. Nos queríamos ter un punto de venta autorizado, porque tiñamos que andar vendendo o pulpo ao Gallego, a Juan Bautista Sardiñeiro, andar levándollo ás congeladoras. Fixemos o punto de venta, non había isto, fixemos o punto de venta, empezamos a verlle que era viable, que daba resultados, e que, bueno, con o noso 4% que quitábamos e tal, pois que podíamos pagar as persoas que estean traballando, e así fomos todo. E despois pedimos que nos fixeran unha lonja. Foi a base de presión continua, pedíndolle aos políticos de turno que sí, que é bo, que tal. E, bueno, fomos un exemplo, un pequeniño exemplo, que, bueno, somos unha cofradía pequeniña, pero fomos un pequeniño exemplo no mundo da pesca artesanal. Eu cando entrei de patrón maior nesta cofradía, bueno, ao pouco tempo veñenme os compañeiros, este José López, outros de Fisterra, tal, que se estaba tirando dinamita. Era moito dinamita que se tiraba no mar. E no ano 95 xa empezaron que querían meter tamén aquí xaulas para o salmón, que nos opuxemos a elas, e ao final non se puxeron. E tamén denunciamos o que é a dinamita que se estaba tirando no mar. Eso era os barcos do cerco. Arradicaron a base de meter en controles, Guardia Civil, Xunta, puxeron os controles ben postos e arradicaron a dinamita. Fai poucos anos, hai 2 anos ou 3, estaban na plaza de San Cayetano, ali en San Cayetano, na Xunta de Galicia, facendo manifestacións que querían máis cuotas de peixe. Algo fixemos ben. Corcubión algo fixo ben. Denunciar as malas prácticas de pesca. Pero non vale de nada facer unha reserva, é como se facemos unha reserva en Mauritania, por exemplo, por decir algo, non? Prohibímolle esas que van con cañuco ou con anzuelo, e prohibímolle que non poden levar máis que unha media caixa de peixe. Unha milla máis por fora, permitimos que os arrastreros rusos, ingleses, españoles e demás, e japoneses e demás, con grandes redes que levan 2 campos de fútbol, e eso permitímolo. E debería de haber cámaras nos barcos, principalmente no arrastre, no cerco, e nos baixura tamén, sin problema ningún. Cámaras que era o que pedía a Comunidade Económica Europea para que controlaran as pesquerías. Se ti colles peixes inmaduros, non podes traballar en esa zona, ou non podes utilizar esa rede. Por qué? Porque o futuro
é totalmente incierto. O futuro é que esa arte non é unha arte que sea sostenible. Esa rede non é sostenible no tempo. Que lle vamos a deixar a vostedes que sodes xuventú, que sodes... Que futuro vos queda? Que futuro deixamos nós, os nosos fillos, e a vós, que podedes ser meus fillos, que lle deixamos, amigos? Cal é o mellor programa de pesca, a mellor rede de pesca? É que os recursos que se podan multiplicar. Se multiplicamos os recursos, estamos garantizando unha sostenibilidade no tempo.